Este ano, o 14 de febreiro, únese o Entroido co San Valentín. Saímos á rúa para coñecer se a xente é máis de disfraces ou de celebrar o amor. Nunha semana arranca unha das épocas do ano máis agardadas por moitos, o Entroido. E por casualidades, este ano o sábado do Entroido coincide con San Valentín, día vencellado ao amor e ao afecto. Polo tanto, o 14 de febreiro estará cheo de celebracións, aínda que quixemos coñecer o sentir da xente. É máis de disfrazarse e disfrutar do Entroido ou prefire festexar San Valentín? Eu creo que prefiro carnaval, porque eu creo que sempre hai máis ambiente, hai para toda a familia máis eventos, cara é San Valentín, máis reducido, pareja, máis amoroso, carnaval para toda a familia. Carnaval, porque San Valentín no tengo pareja y tengo mis hijos, que es lo que voy a disfrutar, pero para mí es más importante carnavales. Nunca fui moi equipo San Valentín, non é, quedome con Entroido, que é algo máis típico e cultural noso, ten cadra así, coinciden, está ben, cada un escolla. A ver, yo creo que por el carnaval, la verdad, por la fiesta también. Por ejemplo, pareja, los dos, la verdad, ir a cenar y después salir de fiesta. Y lo celebramos los dos. Falta apenas unha semana para o Entroido, pero a preparación do disfrace vaise pospoñendo. Yo carnaval siempre es mejor en último momento. Salen los disfraces más bonitos, más ridículos a última hora. A último momento, solo estoy para lo de mis hijos, los trajes de ellos y todo eso, que es lo que van a disfrutar, después yo, lo que sea. No meu caso non adoito disfrazarme moito, concretamente este ano pois temos unha festa temática de disfraces, entón estamos preparando eso, pero para o Entroido en sí, pois non moito, o que cadre o que haya pola casa adiante. Ribeira conta un ano máis con concurso de disfraces no que hai premios en metálico e está aberto durante varios días, polo que quizáis algunha persoa se anime a participar tamén sobre a marcha. Yo lo voy viendo el mismo día, todo. E tamén haberá xente que se anime máis a festexar o Entroido o luns 16, coa actuación de King Africa en Ribeira. Guay, entonces sí, vamos a ir a disfrutar. Un año es un año. Haberá opcións para todos os gustos, para os amantes do Entroido e para as persoas que queiran celebrar o San Valentín coa súa parella, amigos ou familia.